Pedriño, que pasa? Non me viches na fila? Eu creo que sí. Entón, por que non fixes o que tens que facer? Estou farto de ti. Podes me deixar tranquilo? Cando chego o profesor, penso contarlle a todos. Pero que estás dicindo? Ti non vas abrir a boca e agora dame os cartos. E xa sabes, como digas algo, estás morto. Hola, Pedriño, tens os meus deberes feitos? Sí, pero non vou poder facerchos máis. Lévame moito tempo. Non te botei estas tres da mañá pola túa culpa. Pobriño, que pena me das. Damos. Vas ter que mellorar, eh? Esta letra non se parece nada a miña. E non quererás que o profesor se entere, non? Pea, Pedriño, mira que eres pastán. Como non espabiles, lévalo claro. Díxame en paz, Nuria. Oxe non, un bo día. Inda por riba, exame de mates. Pois, xa me vas pasando as respostas, eh? A última vez, casi me veo profesor. Non me gustaría estudar tanto para nada. Se me pilla, me suspende. Pois, se non me pasas as respostas, suspendo eu. Que é peor? Pois que suspenda eu. Como non me des as respostas, digo ya ao meu irmán que te deu unhas calizas. Xa me entendes. Pedriño, que deche algo de cartas? Levamos todos Pablo. Que? Pero que che dixen? E con que vou comprar os gusanitos? Pois os vais conseguindo, porque senón voume cabrear. Moi ben, o exame vai comezar. Poñed os libros no chan e ide pasando unha folla cara atrás. Non quero oír ningunha mosca. Maldita sexa, teño que cambiar. Non podo deixar que me presenten así. Non sei que facer. Oxalá parar o mundo por uns minutos e pudera facer o que me dera gana. Suspensa.